E entonces, no momento, construía o que lle había de cantar. E metíase con eles, e sobre todo cos mozos, e ti que lle andas facendo as beiras a dúas a un tempo, e non sei que. Home, en concreto na feira de... se acordara, en Lugo, onde vive Darío? Como se chama aquilo? Bueno, nunha feira célebre que había nas aforas de Lugo, pero xa no rural, pois foi cantar a unha feira e a unha romaría e acusou a un cantando de que, como era, o que roubou o kilo de patacas. E sin D'Alessio de día sempre tivo que andar de gatas, demandou a un veciño por un kilo de patacas. Isto cantaba a cega de Miranda a él, para que o soubera. Contarvos que hai historias das que nós temos recollidas de algunhas mozas, 3, que estaba tratando o mesmo individuo. 3 mozas que o mesmo individuo jabábase de ter dormido con elas. E unha delas, xuntáronse e deixaron vamos de arreglar a vida. Unha delas citouno no muiño e entre as 3 capárono cun jalleto. E isto, un jalleto é unha orca. Con jallos. Un jalleto. Bueno, un aparello, un aparato, un apeiro de labranza. Nos cantares de cego podedes encontrar de todo. É dicir, pódese facer unha sinopse do tempo, dunha cultura, dos valores, dos antivalores, de todo. Porque son cantos populares que se cantaban para a xente. Este, en concreto, ten unha vinganza femenina ao final. E este é unha vinganza. Universidade esta, E a Rosiña do Estanqueiro era unha gran costureira e un día estaba cosendo no cuartiño da palleira. E Anselmo da Vilanova, que era o rapaz que la tiña, foise por trás dun reixado por ver o que la facía. Rosina estaba facendo unhas brajas e o sostén foinos a probar o cuarto por ver si estaban ben. E Anselmo estaba mirando xa non se tiña de pé e dixolle a Rosiña que pernas tan guapas tese. Arrenéjote e o demo que te trouxo por aquí, mala sarna te persiga. Que colorada te pose, moi vergonzosa pareces. Hoxe nos imos casar e tinda xa sei ver máis veces. Non te poñas tanto liño, xa te podes convencer que mentras estea solteira non mas as volveré a ver. Selmo non tiña pensado de casare coa rapaza, porque non lle tiña dote, non lle querían na casa. E así que lle vivo as pernas, xa cambiou de parecer, que dote nin que centellas, o que vale ter muller. E o día 3 de setembro, na capilla do Anexo, por un sí que deu Anselmo, entrou libre, saliu preso. Cando saliron da igrexa, dixo yo cura o Anselmo, agora tes quente as canelas no inverno. Falta me fai, señor cura, moito lle levo sufrido. Dormir solo no inverno é bo pra morrer de frío.
E contestoulle a Rosiña desde a porta enfadada: pois a ustedes, señor cura, tamén lle asquenta a criada. Tiveron a grande boda e a estilo daquel lugar, chamaron os convidados e os gaiteiros pra tocar, bailaron a muñeira, foronse con sola cama, e Anselmo facía belle, ela seica lle ganaba. E alo pola medianoite Anselmo quedou dormido, e dicíalle Rosiña: despértate, meu marido, tantas ganas que lle tiñas xa paraches, meu danzante, cando hoxe estás cansado, que farás para máis para diante? Bueno, De verdade, quedaríannos... Habendo tempo que non hai, falaríamos vos gustosos, pois, de todas unha serie de pezas, mazurcas, polcas, de tempos do ano, do Nadal, que non é nada religioso, é anterior a todo iso, e está suplantado pola religión católica, que tivo unha habilidade preciosa, é dicir, colleu un portal miserable, colleu un neno pobre, e entonces reproduciu o ambiente da aldea, e entonces nese ambiente recreouse para facer unha festividade. Mirade, a nosa historia é unha historia de tamaña cantidade de mentiras que en canto as vas descubrindo vaste cabreando paulatinamente. E, por exemplo, parece raro que eu son, podo confesalo públicamente, son ateo, sin embargo celebro o Nadal. E o Nadal celebro hasta desde o punto de vista non religioso, pero sí con formas religiosas, é dicir, os vilancicos e os cantares de reis son manifestacións dunha religiosidade que provén de principios do Neolítico. Vos pensade que é un rito de fecundidade, é dicir, no Nadal todo está ermo, todo está xiado, non hai comida fora da casa. Aquel que non ten comida guardada nas huchas, que non ten algo de porco matado e salgado, que non ten as patacas, que non ten o grau metido nas huchas, está jodido. É dicir, fora non encontra nada, excepto 4 nabos, e se o inverno é duro non hai nada. A luz volvese encima dun, anoitece ás 5 e pico da tarde. A noite é longuísima, o frío é jodido. E estamos falando de época en que os amos non deixaban nin siquiera cortar polas de carballo para facer leña. Estamos falando de épocas miserables. Nese tempo, a xente polo que clama é porque a terra volva a ser fecunda, e entonces fabrica un rito de fecundidade. E entonces sabe perfectamente que a vida ven do sol, que a primeira enerxía que fai mover o ser vivo é o sol. E entonces o sol está pequeniño, o sol non quenta, e hai que facer un sol novo. O cristianismo pon o seu sol, que é o neno Xesús, e pon a dar luz, como salvación da súa religión. Pero isto está superposto a ritos que había ancestrales, que eran o rito da luz. Hai concilios onde se dice que hai que traspasar a data do nacemento de Cristo do 6 de xaneiro ao 24 de Nadal para matar a festa da luz. Esas historias pasaron, nós non temos nada que ver con elas, pero sí o significado. Vos pensade simplemente que, ademais, é un significado para todo o mundo occidental. Portal de Belén, postal clásica. Un vello. O vello non é o pai do neno. Unha muller nena que non pode concebir, non pariu por arte de maxia. Detrás hai unha mula que é un animal híbrido que non pode parir, e un boi que é un macho capado. O único fecundo é o sol pequeno. Pero aparte deso, e circulando de noite, coa axuda dunha pequeniña estrela, camiñan 3 magos que veñen do crecente fértil a traer a abundancia. E que en principio eran 12 como significado máxico